11 de xaneiro de 2018, a prensa local informou de que o iate Secret, propiedade de Nancy Walton Lori, de 83 metros de eslora, atracaba nunha dársena de Bouzas, Porto de Vigo. Porén, os medios non informaron de que ese iate é unha metáfora do capitalismo global. Nancy e os outros membros da familia Walton posúen o 51% das accións da empresa de distribución Walmart, o que os converte na familia máis rica do mundo. Walmart foi, en 2018, a primeira empresa mundial por facturación, pouco menos de medio billón de euros, como 7 veces o PIB galego, case o 40% do PIB español. A empresa posúe máis de 11.000 establecementos nos que traballan 2.300.000 traballadoras e traballadores. Walmart practica unha dura política antisindical. Paga salarios baixos e moitas das súas traballadoras carecen de plan de pensións e de protección sanitaria. Nos anos 90, a empresa puxo en marcha o sistema Retail Link, que lle permite registrar cada produto como un dato, saber canto compra cada consumidor de cada produto e o importe total da súa compra, e coñecer o volume de vendas e o inventario en tempo real. Walmart é, pois, un organismo económico altamente socializado, altamente planificado, porén, un organismo económico de propiedade privada, para que o valor sexa apropiado polos accionistas e, singularmente, pola familia Walton. A existencia de xigantes económicos como Walmart, as 5 Fagán, Facebook, Amazon, etc., o alto grao de concentración nas finanzas, a automoción, a industria téxtil e cada vez máis sectores económicos suscitan a cuestión de se a propiedade, a xestión e a planificación pública, social, colectiva, poden sustituir a propiedade, a xestión e a planificación capitalistas. E facerse esta pregunta é tanto como preguntarse pola posibilidade dunha sociedade socialista aquí, en Europa e agora, en 2019. Paul Coxot é a primeira autoridade mundial na investigación sobre planificación cibernética, é un dos economistas que se toma moi a serio a cuestión do socialismo no século XXI. Ademais de economista, é científico informático. Desenvolveu a súa carreira académica e investigadora na Universidade de Glasgow. En informática, traballou en computación paralela, límites da computabilidade, imaxe 3D e deseño informático. En economía política é especialista en teoría do valor, econofísica e teoría da planificación. Xunto co seu colega Alan Cottrell é autor de Towards a New Socialism, A cara a un novo socialismo, publicado en 1993, e en español de Cibercomunismo, Planificación Económica, Computadoras e Democracia, publicado en 2017, con Cottrell e Maxi Nieto. É un verdadeiro luxo intelectual térmolo entre nós. Estou certo de que a súa intervención contribuirá á renovación do pensamento socialista na Galiza do século XXI. E deixo-vos xa con Paul Coxot. Thank you. Grazas. Cando vin
que se me pedía falar nunha sesión sobre enerxía, pensei que máis que falar sobre datos e sobre planificación sobre planificación computacional, pensei que era mellor falar da situación potencialmente catastrófica que o mundo en xeral, Europa en particular, se enfronta debido ao particular modo de producción que temos. E cando falo de modo de producción, refírome á forma que empregaba Marx cando falaba de que o moíño te trae ao capitalista. Hai que ver a tecnoloxía máis básica que existe nunha época determinada e como, para que finalice esta era, o cambio exixe unha nova forma de economía. Así que non é unha pregunta pequena nin banal. É unha pregunta que ten que ver con como se ten que organizar a sociedade e a humanidade para sobrevivir. Daquela vou falar da planificación no contexto das grandes ameazas ás que nos enfrontamos, as grandes ameazas, as limitacións alimentarias, as limitacións pola calor, a historia profunda, os cambios estruturais no modo de producción material que ten que desaparecer e que deberá reemplazar o existente. Finalmente, falaré da cuestión da economía en especie fronte á economía monetaria e como podemos desfacernos dos cartos. Este é un vídeo que amosa a historia de Europa e amosanos que ao longo da historia de Europa, durante un bastante tempo, bastante parte do territorio europeo estaba cuberto por casquetes, por xeo, como tamén a superficie de terra cambiou dramáticamente. Eu veño de Inglaterra, que foi unha illa, que é unha illa, pero non sempre o foi, tamén formou parte do continente. E isto por que é importante? Pois, porque isto parece historia antiga, non? Pois centos de miles de anos, hai centos de miles de anos. Houbo estes cambios tan radicais na liña de costa e no clima, pero a razón pola que merece a pena retomalos é porque estamos de novo entrando nunha Érea na que no antropoceno implican uns cambios dunha escala moi moi grande entre o paleoceno, el pleistoceno, perdón, e o holoceno. Son cambios similares. Por lo tanto, se imos atrás, hai 12.000 anos. Esta era un pouco a distribución de Europa. Só esta área de aquí abaixo era apta para a agricultura. O resto de Europa era demasiado frío para que nada crecese ali ou ninguén vivise. Só España, Italia e os Balcáns estarían habitables. Así que se o poñemos isto nun gráfico de temperatura, podemos ver como hai un cambio súbito na temperatura, que isto pasou ao longo de miles de anos. Sabemos que o cambio en realidade foi de moi rápido, de 50 anos cun cambio de subida da temperatura de 4 graos. Esta subida de 4 grados é o que pasou das condicións da idade de xeo ás condicións actuais.
Daquela, despois tivemos un período bastante longo de miles, de 10.000 anos de relativa estabilidade. Agora estamos nun período de novo dun cambio moi rápido. Fíxense nestes datos que hai aquí. Este cambio de idade foi asociado a un aumento de 100 partes por millón de dióxido carbono, máis ou menos comparable ao que agora estamos emitindo en dióxido de carbono. Así que estamos entrando nun proceso irreversible de desxeo comparable ao que pasou hai 10.000 anos. Por que é relevante isto? Pois porque podemos ver como a raya verde nos indica a construción da primeira vila en Eurasia, Kastahuya, en Turquía. Só uns 100 anos despois do cambio climático construíse a primeira vila. Desde entón estivemos na sociedade agrícola. Antes estábamos vivindo na caza. Moi rapidamente o cambio climático produciu cambios sociais, produciu o maior cambio, a maior mudanza que houve na sociedade humana, que foi o cambio, o paso da caza á agricultura. O modo nómada de vida xa non era posible. A megafauna do Pleistoceno de mamíferos, etcétera, extinguiuse, a humanidade tivo que adaptarse a unha nova forma de vida. Ben, vexamos agora outra cousa. Estas son fotografías que se sacaron en actualidade en California, nas fragas de secuoias. Estas son fotos tomadas no Alto Ártico, en Canadá. Vemos como hai aquí algúns cotóns de árbores de secuoias. O mesmo tipo de árbore, exactamente o mesmo que agora está a medrar en California. Estaban medrando no Alto Ártico de Canadá. Agora poden ver esta illa de Axel Heiderbeck, que está moi cerquiña do norte de Groenlandia. Aquí poden ver o amplitude deste cambio climático na historia. Houbo períodos na historia no que o sistema climático do mundo cambiou de fase. Nesa mudanza de fase, como exemplo, poden ver, por exemplo, o cambio climático, o cambio, o clima de California no Alto Ártico. Tiñamos ali secuoias, tiñamos mesmo caimáns vivindo ali. Teño un pequeno que agora ten 21 anos, acórdome que lle dicía cando sacaba de paseo: Claire, cando chega o cambio climático, bueno, o quecemento global, tes que apartarte da costa por culpa dos caimáns. E iso, bueno, era medio en broma, non? Pero en realidade sí que é así de dramático, tanto como para que os caimáns cheguen ao Ártico. Así que temos o fin da idade de xeo, a extinción da megafauna do Pleistoceno, xa non se podía seguir cazando como estilo de vida, se adoptou a agricultura forzosamente en Anatolia, a expansión dos povos indoeuropeos veñen de Anatolia, a maior parte das linguas europeas veñen da lingua que falaban estes primeiros labregos de Anatolia. Así que todos descendemos de aí como resultado da invención da agricultura, da
En Anatolia hai 9.500 anos. Ben, vexamos outro exemplo. Na Europa feudal teñamos fontes de enerxía natural, os músculos de humanos, de animais, os muiños de auga, o carbón vexetal ou a leña para como combustible. Despois esgotáronse. Acabouse cos bosques no período feudal. Taláronse para dar lume. Ao principio, simplemente, pois facíanse para fabricar as armas, a industria do ferro e do metal, despois para tamén os reis. Despois, esta industria forzou a adopción do carbón como combustible, era do coque. Isto nos leva ao capitalismo industrial debido á invención da máquina de vapor. Inventouse para dar a auga, suministrar a auga ás minas que se necesitaba dar carbón para despois conseguir o ferro. E agora estamos chegando ao fin da hipocapitalización. Estamos chegando ao fin desta era baseada no combustible fósil. Teremos que adaptarnos de forma tan radical como tivo que adaptarse a xa da caza para a agricultura. Teremos que transformar por completo o noso sistema económico. As persoas do oído científico non queren ser alarmistas cando falan de cambio climático, para que polo menos lles deixen seguir tendo en conta nas publicacións oficiais por parte dos políticos. Pero de vez en cando sí que se atreven a falar da gravidade da situación. Eu sí que podo facelo. Creo que a mudanza de Europa, tal e como a coñecemos, pues non vai sobrevivir. Voume centrar nas 4 Fs, polas súas palabras en inglés. Non sei como vai ser en español. Alimentos, combustible, lume e inundacións. Vounas tratar nesta orde porque é a orde na que se vai dar a crise a que nos enfrontamos. A primeira delas será a crise da produción alimentaria. Estou aquí falando dun estudo de Parry et al. Que no ano 2004 dicía que iba a haber un cambio nas colleitas o subir o clima, a temperatura do clima. Isto sería para os 2020, 2050, 2050, se está en vermello, está é peor. Marrón estaría moi mal, verde sería unha lixeira melloría. Se falamos do 2050, é dicir, de aquí a 30 anos, Canadá, Argentina, Australia e Europa poden aumentar un pouco a súa produción de alimentos. Pero na maior parte de todos os Estados Unidos, África, India, haberá faltas, perdas de colleitas. E ese sería contemplando a posibilidade máis optimista. Se contemplamos a posibilidade máis pesimista, na que non faríamos nada para reducir o noso consumo de combustible fósiles, daquela, mesmo aquelas áreas nas que había unha lixeira melloría empeorarán e vemos como hai unha grande perda de produción agrícola en toda esta grande área,
incluindo grandes exportadores como os Estados Unidos ou Sudamérica ou áreas moi poboadas como a India, por exemplo. Isto sería un declive de entre o 10 e o 30% na produción de alimentos. Ben, daquela, primeiro punto, podemos esperar unha suba a longo prazo nos prezos dos alimentos. A primavera árabe precisamente xurdiu a un aumento súbito dos prezos dos alimentos. Vai haber cada vez máis fame extrema, vai haber máis perdas de cultivos e falta de cultivos e colleitas. Non se vai poder, debido a falta da produción de soya dos Estados Unidos e de Brasil, pois vai facer que non se poida importar moitos pensos animais, dos que depende pois a produción leiteira, por exemplo, non moitos lugares do mundo. Vai haber unha necesidade para a planificación alimentaria de Europa, de tal forma que se poida enfrontar a unha colleita menor e a unha imposibilidade de importación. O seguinte son os combustibles. O panel, o Grupo Intergovernamental de Expertos sobre o Cambio Climático, din que se queremos evitar o cambio climático catastrófico, temos que non superar os 8.000 millóns de toneladas de emisións de carbono. En 2013, tiñamos 270.000 millóns que aínda podíamos usar. Pero agora só temos 11.205.000 millóns. Isto significa que debemos deixar de usar calquera tipo de combustible fósil para o ano 2037. E isto habría que facelo, aínda que neste momento se estea a aumentar. E aquí poden ver datos sobre o consumo de combustible fósil en Europa. Ata esta raya azul teríamos o petróleo. Despois aquí arriba teríamos os combustibles fósiles e o gas. Despois teríamos as nucleares, as renovables, que serían esta pequenas seccións arriba de todo. O combustible fósil dábanos o 72% da enerxía en 2016, só baixou o 6% desde o ano 2005. Vale, daquela. Se queremos pasar de 72 a 0 en 26 anos, isto significa que hai que reducilo 3% ao ano. Hai que planificar a economía para reducir o consumo de combustibles fósiles en 3% ao ano. Isto sería pois 5 veces máis rápido que os mecanismos que se están empregando por parte da Comisión Europea hoxe en día. O plano de carbono busca reducir o un quinto do que se necesita reducir cada ano. E isto non só vai pechar todas as estacións de gas ou de carbón ou de petróleo, senón que necesitamos novas nucleares ou eólicas para reemplazalas, para utilizar pois os procesos de enerxía, de transporte e de calor. Necesitaríamos producir moita máis electricidade para reutilizar todos os usos non eléctricos para os que utilizamos a enerxía, por exemplo, o diésel dos nosos coches ou o gas natural que empregamos para a calefacción das nosas casas ou para facer os tixolos. Todo iso temos que parar.
O maior uso único disto é o transporte. E dentro do transporte vemos como está dominado polos vehículos de motor que circulan polas estradas, que se alimentan de combustibles fósiles. Polo tanto, temos que considerar un panorama de replanificación do sistema de transporte europeo para non seguir a utilizar vehículos que funcionen con combustibles fósiles nun prazo de 20 anos. O seguinte grande uso serían o dos barcos e o da aeronáutica. Entre moitas das cousas que hai que facer sería a de prohibir que se fabriquen coches que dependan do combustibles fósiles. Así que temos que temos que conseguir que desaparezan durante este período de tempo. Tamén habería que prohibir a fabricación de camións, de tractores, etcétera, que dependan dos combustibles fósiles. Iso teria que facerse un pouco máis tarde porque xa temos coches eléctricos, aínda non hai tractores eléctricos, así que terá que ser un poquinho máis tarde. Pero tamén teremos que ter unha grande expansión da rede do ferrocarril europea para sustituir os camións, porque os camións eléctricos só poden realmente transportar desde as estacións de tren hasta o centro no que se entreguen as mercancías. Non se pode ir desde Galicia a Berlín nun camión eléctrico. Pero isto significa levar todas as cargas de longa distancia mediante o tren. Ben, isto implica un grande investimento en ferrocarril de alta velocidade, ferrocarril de transporte, porque agora mesmo no poderíamos facelo durante por estrada. Por lo tanto, hai que facelo moito máis rápido do que se fai agora en Europa. Pero sí que é posible. China, de feito, está construindo ferrocarrís a taxa que se necesita e pode facelo porque fai o Estado, porque hai unha planificación centralizada por parte do Estado chinés para construir esta rede de ferrocarril. Hai outras implicacións, como, por exemplo, en Santiago creo que remodelastes o aeroporto, e isto pasa en Europa pues para aumentar o tráfico de turistas, pero isto axiña vai estar obsoleto e vai ser un investimento que realmente non serviu para nada. Entón, cal vai ser o futuro da industria aeronáutica e da aviación? Que podemos esperar dali? A xente está a investigar en avións que poidan viaxar con baterías, pero isto non poden non permite a levar percorrer distancias de máis de 200 km. Hai outro tipo de solucións, pero hai implicacións, por exemplo, o hidróxeno. Pero é moi voluminoso o hidróxeno. Se temos que alimentalo con hidróxeno, temos que ter un tercio da fuselaxe para almacenar o hidróxeno. Entón, isto implica menos asentos. Hai que fabricar, ademais, este combustible con electrólisis. O proceso de electrólise implica perda enerxética. Despois hai que enfrialo e comprimir o hidróxeno para que sexa líquido.
E isto tamén implica enerxía. Polo tanto, a eficiencia enerxética é moito menor no co caso de combustible fósil comparado co queroseno. Co hidróxeno fósil, perdón. Os soviéticos xa vían isto antes de que caese o bloque soviético, pois xa pensaran neste prototipo. Este foi o que construíron, de feito. Este foi a versión comercial que propuxeron. E como poden ver, tiñan que deixar toda a parte da traseira do fuselaxe para poder aloxar o combustible. Polo tanto, os billetes de avión vai ser dúas ou tres veces máis caros. Polo tanto, as viaxes por avión van continuar, pero van a haber moitas menos. E, polo tanto, a industria turística non vai seguir funcionando baseada niso. Os turistas vanse desplazar e van chegar aos lugares por tren. Ben, hai un libro moi bo que lle recomendaba a Xavier antes, The Engines of Globalization, de Václav Schmidt, un autor checo que di que a globalización foi impulsada polo desenvolvemento dos grandes motores que fixeron posible o transporte desde a China, pero agora xa non hai estes motores de diésel, xa non hai petróleo. Así que, como podemos realizar este tipo de transporte? Hai só tres disponibles. Un é o dos transportes nucleares dos anos 90-60. Alemanha, Xapón, Rusia comerciaban con estos barcos. Os únicos viables eran os que rompían os rompexeos de algúns deses países. Os de cargamento, alemáns, americanos, non eran de fiar e non eran seguros. Non vai funcionar, polo tanto. Sabemos que a enerxía eólica funciona para os barcos, os de vela, as embarcacións de vela funcionaron durante moitísimos anos. Eu, cando era novo, pois era un cadete naval e, bueno, viaxaba nun destes barcos de vela habitualmente. Dábame bastante medo subir o alto do mastro para xestionar e manexar as velas, pero vaya, estes barcos requiren moita tripulación e para os estándares actuais, ademais, son perigosos. Que posibilidade nos queda? Utilizar amoníaco líquido, que se produce mediante o chamado proceso Haber. Aos australianos gustalles isto, creen que Australia, de feito, pode se converter nun centro de produción de combustible para navegación utilizando a enerxía solar para fabricar este combustible, este amoníaco líquido. É posible, sí, pero sería moito máis caro que o diésel. Falaba dos buques de vela. Ben, hai deseños modernos. Isto que vemos aquí parece unha especie de fúneles, pero son funcionan como barcos. Hai como facemos rotar unha especie de tambor e hai o principio de Bernoulli, que significa que se pode xerar ímpetu con iso, impulso. Cunha pouca cantidade de enerxía, de potencia, se fai rotar ese tambor e isto dá enerxía para mover o barco. Pero vai ser un barco máis lento, caos que funcionan con diésel, e ademais non vai ter a capacidade que os grandes contedores que temos hoxendía teñen. Este é un prototipo que se construiu desta embarcación Flettner Rotor en Alemania nos 20, nos anos 20 máis ou menos, cando se intentaba competir co diésel. E, claro, non era competitivo, era máis caro. Ademais, bueno, se non o levamos moi cargado pode funcionar, pero a globalización baseada en transportar mercancías de China a Europa pois non vai permitir coexistir con isto, porque subirían os costes do transporte por navegación.
Vamos falar agora un pouco da produción de aceiro. A civilización capitalista baséase no uso do aceiro. O aceiro utilizouse para barcos, para liñas ferroviarias, pontes, para tamén construir maquinaria, ferramentas. En todos os coches que conducimos hai aceiro. Pero a produción de aceiro depende tamén do carbón. Se temos que deixar de utilizar combustibles fósiles, hai que deixar isto tamén de lado. E isto que implica? Unha alternativa sería facer todo de aluminio. O aluminio pódese facer só con electricidade. Pero a produción de aluminio é cara e, ademais, non é un material tan resistente, tan forte, de maneira que para moitos usos non é un material tan adecuado. Mesmo se pasásemos a facer todos os nosos barcos de aluminio, serían barcos moito máis caros. A Comisión Europea está financiando investigacións hoxendía para utilizar unha serie de plantas de aceiro que estean onde o combustible sexa o hidróxeno. Hai algúns prototipos xa feitos, pero isto significaría un investimento enorme para substituir a industria do aceiro europea, que hoxe en día é unha industria do aceiro que se basea nos combustibles fósiles, e pasar isto a uno máis unha industria do aceiro máis centrada no hidróxeno ou na electricidade. Podes utilizar o hidróxeno para sustituir o aceiro, pero necesitamos moita máis enerxía para esa produción. Esa enerxía ten que sair da electricidade. Aquí vemos algunhas proxeccións da industria do aceiro en canto a costes, tendo en conta pois, o custo da electricidade, canto custaría producir aceiro a partir de distintos componentes, etc. Eu creo e calculo que cos prezos actuais da electricidade en Europa, creo que isto vai seguir subindo entre un 40-50%, e seguiría se fixésemos este cambio. Para ademais conseguir este cambio, para que isto que vemos aquí fose viable, a industria do aceiro alemá só necesitaría 100 teravatios por hora máis de electricidade. A maiores do que a rede eléctrica alemá na actualidade pode aprovisionar. Isto é algo serio, porque pensemos nas industrias das que dependemos, en cantos sectores dependemos hoxendía e que utilizan produtos con base a aceiro. A menos que se fagan estes cambios, eses sectores van fracasar. Eu, bueno, son científico informático e tamén nos últimos anos formeime como economista e vin que, bueno, durante varias etapas das miñas investigacións intentei simular un pouco as teorías das economías neoclásicas, por así decirlo. Intentei sempre facer simulaciones con moitas industrias e sectores seguindo as reglas da economía clásica e como nos di que funciona. Case sempre, case sen variación, se a economía segue as reglas da economía neoclásica, vemos que toda a economía acaba colapsando moi rapidamente. E o que adoita suceder nas simulacións que eu fixen, o que vin é que hai unha produción exagerada de aceiro, caen os prezos do aceiro, cerran as empresas de aceiro e entón toda a economía vense abaixo cando non hai aceiro. Que me fai concluir isto? Pois que nas teorías dos precios neoclásicas, pois quizáis non funciona ben, porque nos leva a modelos moi inestables. Isto é o que concluo. Pero si aprendín con todas estas análises os perigos da economía en xeral, os perigos que ten se deixamos que certos sectores fracasen. E a industria do aceiro é un sector básico para as economías modernas. Outro dos puntos que quería tratar é o dos incendios. En España vemos que os incendios forestais van cada vez máis en aumento. Estádelo experimentando aquí. Isto está directamente asociado ao incremento das temperaturas. As ondas de calor secan os bosques, fan que haxa máis incendios antes, máis amplos e, ademais,
matan persoas directamente, as ondas de calor. En 2003, por exemplo, 70.000 persoas morreron en toda Europa por golpes de calor, por ondas de calor. Foi un ano excepcionalmente cálido, pero é certo que cada vez estes anos son máis frecuentes. En Australia, este era inverno en Europa, pero ali verán, en Australia as temperaturas chegaron a 45 grados. Había animais que caían mortos das árbores. Ben, cando analizamos as temperaturas, realmente o importante é o que chamamos a temperatura do bulbo húmido. Ás veces vemos termómetros nunha parede e hai moitas veces vemos dous, un mide a calor seca e outro a húmida, vale? Todo o que fala das medidas en húmido, como se miden? Poñendo o bulbo do termómetro nunha pequena zona que está empapada de auga. Por que isto é importante? Por que o explico? Porque somos un pouco como esa zona húmida, non? Nos mantémonos frescos coa evaporación, suando. Cando esa temperatura que chamamos de bulbo húmido sobe por riba de 35 graus, morre xente. É imposible disipar a calor corporal e morremos nunhas 6 horas. Isto que vemos aquí son proxeccións do que sería o clima mundial, o aspecto que tería en escenarios nos que seguimos utilizando os combustibles da maneira que facemos hoxendía. As zonas que vemos con cores por riba da temperatura que mencionaba, pois aí, en partes do ano, as temperaturas matarían a calquera que non estivese nun edificio con aire acondicionado. Aquí, en moitas partes de España, creo que somos conscientes de que moitas partes de España chegarían a ter esas temperaturas. A moitas partes tamén habitadas dos Estados Unidos acadarían esas temperaturas. Na India tamén. As partes con máis densidade de poboación de China, por exemplo, arredor do río Amarelo, toda esa zona de Sebal, chegaríanse a esas temperaturas moito antes, en parte porque a agricultura que se dá ali pois leva a uns niveis moi elevados de humidade e, polo tanto, fai que a xente disipe a calor corporal de maneira máis difícil, con máis dificultade. Así que, basicamente, o que amoso con isto é que moitas partes do planeta acabarían converténdose en inhabitables nun futuro próximo e a xente tería que concentrarse nas zonas máis ao norte. Ben, fun falando un pouco na orde que mencionaba, alimentos, combustible, lumes, incendios, é a orde na que os efectos pasarían. Estas temperaturas tan terribles chegarían despois de que se desen eses riscos asociados ao suministro de alimentos, etc. Vamos ver agora, este sería o escenario, o peor escenario posible. O tipo de clima de que falaba antes, con caimáns nos polos, ese é un clima, unha situación climática na que teríamos, pois, por exemplo, no norte, algún tipo de clima máis típico xe día do sur. A capacidade, ademais, de dañar as vidas humanas dos ecosistemas en escenarios como este sería posiblemente, bueno, estamos falando a mellor de uns 1.000 millóns de persoas. Hoxe en día temos uns 6-7 mil millóns de persoas que viven no mundo, así que imaginemos a capacidade de cantas persoas poderían morrer. Estes son algúns. A idea sería, ademais, intentar ter un modelo no que non dependamos de modelados climáticos demasiado complexos, algo que nos permita como dar unha imaxe máis robusta. Estes modelos non incluirían pois, os que chamamos mecanismos de feedback. Cando incluímos mecanismos de feedback, por exemplo, asociados á liberación de metano, pois, por exemplo, por cando se desfai o xeo do Ártico, se isto pasa e se introducimos estes elementos, este escenario daríase antes. E isto é o medo de moitos dos científicos que máis falan do cambio climático. O medo de que se as medidas que o Tratado de París está recomendando non se cumplen, pasaría isto.
Problemas de alimentación, problemas no combustible, isto é algo que temos que afrontar nos próximos 20 anos, os problemas asociados ao quecemento global cara a finais deste século, e despois chegan as inundacións. As temperaturas actuais, a estas temperaturas actuais, Groenlandia acabará fundíndose. Non sei que vai pasar co Ártico, é unha pregunta aberta, pero se Groenlandia se funde, digamos, se derrete, entón, que pasaría? Pois que a maioría de Holanda, de Dinamarca, acabaría inundado. Estas son zonas portuarias e industriais claves para a Europa. Que significa isto? Que vai ser necesario construir cidades en terras máis altas. Hai moitas zonas que ata agora foron poboadas moi densamente, van ter que ser evacuadas. Hai portos que van ter que trasladarse máis augas arriba, río arriba. A navegación, en vez de na boca do Rin, vai estar moito máis arriba do Rin. Porque imos ter que chegar máis aló desas zonas influídas polas mareas para estar seguros se sube rapidamente o nivel do mar. Vai haber movementos de poboación enormes en Europa, polo tanto, vai ter que haber unha política de poboamento deliberado das terras máis baixas e máis ao sur, pola calor. A xente vai ter que botar o verán en zonas alpinas. Vai facer demasiada calor para que sexa práctico vivir noutras zonas. Estes perigos de inundacións van implicar que hai que realoxar a millóns de persoas. Fixémonos neste escenario de inundación terminal, unha vez que finaliza a desglaciación. O cambio, en canto á superficie de Europa, vai ser moi similar ao que vimos na última idade do xeo. Veríamos como zonas enormes de Europa se perderían, pasarían a ser océano. Isto, por suposto, vai tardar séculos, vai implicar séculos de adaptación para afastarse do mar. Vamos falar un pouco de este quecemento, este último quecemento, que vai significar para Europa. Vai significar que necesitaremos investir moitísimo en infraestructuras, en realoxar e trasladar a poboacións, e a única maneira en que isto se conseguiu ata agora, ou en que se conseguiu ata agora, foi en dous casos. Un foi na planificación arredor da guerra, cando había algunha guerra, e outro é o sistema de planificación soviético dos anos 30. Tamén quizáis poderíamos mencionar o exemplo de China, poderíamos decir que é outro exemplo, pero estes son os únicos casos en que cambios drásticos como este se lograron na sociedade en períodos curtos de tempo. Polo tanto, hai dúas opcións, basicamente. Ou ben pasamos a unha economía de capitalismo de Estado ou a unha economía de plenamente planificada de maneira socialista. Hai certos trazos comuns aos dous escenarios. As principais propiedades da economía planifícanse en termos materiais. Ben, pois o Estado vai ter que redireccionar a man de obra, por exemplo, de sectores non esenciais a esenciais. Vai haber que impoñer determinadas formas de racionamento ou restringir o consumo privado de alguna forma. A maior parte do investimento vai ser dirixido por o financiamento estatal, público, porque o privado non vai facer isto. Para poñer un exemplo, para conseguir os cambios que conseguiu China, tiveron que dirixir un 45% da produción total a investimento en infraestructuras. O nivel que Europa logrou ata agora é moi inferior ao 20%. Coa opción de capitalismo de Estado, que é un pouco a que tivo a economía norteamericana durante a guerra, ben, aí a produción, a maioría, seguiría nas mans de empresas privadas, pero estas terían que funcionar baixo a guía estatal. Habería un racionamento en canto á provisión de man de obra,
sectores non productivos, a banca, a publicidade, as promocións de vendas terían que un pouco desaparecer de aí e esa man de obra pasaría pois a construción de infraestruturas básicas. Tería que haber un racionamento de carbono tamén. Tería que haber dereitos estatais extensivos para poder pois, apropiarse, requisar terras para utilizacións nacionais, etc. Expropiar terreos, etc. O racionamento da man de obra pois hoxe pode parecer un pouco extraño nun momento en que temos un índice de desemprego elevado no sur de Europa, pero a experiencia da economía da guerra amósanos que ao cabo de 1-2 anos de introducir unha economía deste xeito, o suministro de man de obra acaba converténdose nunha limitación principal e o Estado ten que redirixir esa man de obra pois dependendo do vitais que son uns empregos ou outros. Se facemos este tipo de investimento en infraestructuras, imos utilizar esa man de obra moi rapidamente. O racionamento de carbono. Hoxendía, a política xira ao redor dun mercado do carbono na Unión Europea. O que eu digo é que teríamos que pasar cara a algo similar ao que o presidente Nixon fixo nos Estados Unidos despois da crise do petróleo. Todos os cidadáns deberían ter unha ración idéntica de carbono. Necesiten ou non. Se non temos un coche, pero temos unha ración de carbono, podemos vendelo a aqueles que o necesiten. Podemos venderlo, por exemplo, a un sector industrial que o necesite, pois para o mellor fabricar camións de diésel. O que sucedeu, de feito, nos Estados Unidos é que as estacións de servizos actuaban un pouco como, bueno, como mercado secundario destas racións. O efecto económico disto que é, pois que se redistribúen os ingresos de cara a aqueles con menos ingresos. E moitas empresas comerciais teñen que comprar esas porcentaxes, esas racións que lles corresponden a distintas persoas. Isto, de alguna maneira, é un pouco similar ao que defenden os neoliberais en canto aos impostos de carbono. A maioría da carga se pon nos que reciben menos ingresos. Isto é xusto o contrario. O racionamento de carbono, en vez de quitar dos que menos teñen, redistribuiría a riqueza cara ás rendas máis baixas. Os estados, ademais, terían que crear nova moeda para financiar isto. Isto significa grandes cambios en termos a como funciona o Banco Europeo. Hai que establecer niveis de renda ou impostos sobre a renda elevados para reducir o gasto en luxos. En 1945, por exemplo, o Reino Unido había un 97,5% de impostos sobre os máis ricos. Isto solo por poñer un exemplo, 97,5% imposto aos máis ricos en imposto sobre a renda no Reino Unido. Básicamente, isto estableceuse para baixar un pouco o nivel de renda dos máis ricos e bañelo un pouco máis ao nivel do que básicamente se necesita para sobrevivir. Tamén vai haber que, de alguna maneira, deseñar impostos aos depósitos bancarios para que, de alguna maneira, fomentar que a xente compre bonos do Estado. Todo o que aquí estou defendendo e expoñendo xorde en parte de Otto Neurath, un economista austríaco que traballou na economía de guerra alemaña na Segunda Guerra Mundial. E concluía este economista que unha economía racional ten que facerse baseándose en cousas materiais, non nos cartos. Esta é a lección que ele aprendera da economía da guerra. Que as guerras non se ganan con accións, senón que se gañan ou perden pola capacidade ou incapacidade de redirixir determinados recursos. E isto é exactamente o que nos estamos enfrontando. Bueno, esta é a opción do capitalismo de Estado, pero hai outra, que é a que eu preferiría, a opción socialista, na que todas as empresas serían ou propiedade do Estado ou propiedade dos traballadores, cooperativas de traballadores. Estas cooperativas terían que traballar aínda baixo dirección estatal, nacional, porque o mercado non vai dar
o necesario realmente para producir as transformacións. Vai ter que haber como consellos de compra estatal para agricultura, os labregos privados van necesitar pues, ou necesitarían contratos para cumplir con determinados obxectivos, o Estado tería que establecer eses contratos para que pues, estes labregos ou gandeiros cumplisen con eses obxectivos, porque vai haber que cambiar todo o que ten que ver co suministro alimentario. Isto vai necesitar o que chamo planificación cibernética. Non vou explicarla en moitísimo detalle porque é unha cuestión moi técnica que escapa un pouco do que quería presentar hoxe aquí, pero simplemente quería dicir que esta planificación pode facerse empregando unha técnica que se chama programación lineal. Isto foi inventado por un matemático ruso, Kantorovich, nos anos 30 do século pasado. Ten a vantaxe de que nos permite establecer obxectivos para a economía en termos puramente materiais. Estes obxectivos poden incluir pues, obxectivos medioambientais, por exemplo. Pódese deducir a combinación, por exemplo, de sectores que é compatible con todas as limitacións medioambientales que definamos en termos físicos. Os cálculos fanse sen facer ningún tipo de referencia ao diñeiro. Os cálculos fanse pura e exclusivamente en termos de unidades físicas. In a state capitalist, nunha economía de guerra de capitalismo social habería racionamento laboral, digamos. As empresas se fixarían pois, o número máximo de traballadores que poden empregar. Tamén habería limitacións laborais nun sistema socialista, pero iríamos máis aló diso. Pasaríamos de poñer un prezo ás mercancías en termos de diñeiro a poñerles un prezo en termos de horas, horas de traballo necesarias para producir o que sexa. Os presupostos estatais estableceríanse directamente en termos de horas, non de diñeiro. O orzamento estatal, gasto total, basearíase en empregar a toda man de obra, man laboral que temos disponible. Poderíamos dicir, pues, un crédito en horas laborais por cada hora traballada. Non habería digamos, ingresos de explotación ou beneficios de explotación ante este tipo de esquema ou funcionamento. Cando digo isto, de alguna maneira, xa sei que volvo a antigas ideas do socialismo do século XIX, que un pouco reviviu nos anos 20, máis ou menos por Neimark, e, bueno, distintos teóricos europeos. Cal é o sistema deste crédito laboral frente aos cartos, o diñeiro? Habería algo similar a unha tarxeta de crédito aínda, pero esa tarxeta tería na súa conta o número de horas que traballaches, sería o crédito, e non circularía, non apoiaría a economía privada, sería información puramente digital, pero non transferible entre contas privadas, por así dicilo. Só podería utilizar, ademais, a persoa que realmente fixo ese traballo, non se pode pasar ás mans do capitalista que non fixo ningún traballo. Habería que pagar un imposto da renda, aínda así, para pagar os servizos públicos, pero isto deduciríase en orixe. Eliminaría, ademais, a fraude fiscal, a evasión de capitais e os mercados negros. Se só podemos comprar cousas baseándonos no noso propio traballo, non hai maneira de trasladar cartos, leválos fora do país a un paraíso fiscal. Non hai esa posibilidade de transferir ese diñeiro. Se decimos unha hora por unha hora, un sistema como este tamén elimina as desigualdades baseadas no sexo e no social. Unha hora da vida dun home, dunha muller, son o mesmo. Unha hora é unha hora. Ademais, unha hora dunha persoa nunca pode ser máis que unha hora de calquera outra persoa. A pregunta é se isto é posible técnicamente. Cando Neurath propuñía isto, os económicos neoliberais, como Jairas, decían, no, isto non hai maneira de facelo. Non sei canto tempo me queda.
how it is technically feasible to do this. Uns 9 minutos. Ben, pois rapidamente, a ver si explico isto. Vou tentar explicar rapidamente como sí que é técnicamente posible facer isto, desde o punto de vista computacional. Alguén que queira unha explicación máis detallada pode ver todo o que publiquei en distintas publicacións, pero rapidamente. Os economistas conservadores dicían que isto non era posible porque non había forma de medir os custos, pero sí que había esa hora de traballo. Ademais decían, bueno, isto é demasiado complexo, hai que facer millóns de ecuacións. Ben, realmente os ordenadores solucionan isto. É fácil solucionar e resolver millóns de ecuacións cun ordenador. O que sí, hai que ser bastante precisos en canto a cantos millóns de ecuacións necesitamos. Isto coñécese como teoría da complexidade. O punto de partida é algo que basicamente a partir dunha táboa de inputs e outputs como esta que nos di, basicamente, canto de cada output utiliza cada industria para producir algo. É como unha matriz moi grande, pero ten cantidades, nunha táboa dun estilo a esta. A partir dunha táboa de inputs e outputs como estas, podemos computar canto imos necesitar de cada produto intermedio para producir un produto final e canta man de obra e traballo vamos necesitar para facer algo, porque vemos ou ben que utilizamos directamente canto traballo, por exemplo, para facer un coche, e ademais pues, que traballo necesitamos, canto necesitamos para o aceiro que vai ir nese coche ou para, por exemplo, mandalo a unha industria ou outra, tamén o traballo que necesitamos en termos da produción de enerxía para producir ese aceiro, etc. Parece moi complexo, pero os ordenadores resolven isto con moita facilidade. Imos ver un pouco un exemplo que se adoita utilizar para decir por que non se pode facer isto. Alan Noy, que era profesor de economía, Noy decía que a economía soviética tiña 10 millóns de produtos, e decía, buah, isto vai máis aló da practicidade para resolvelo. Ben, as matemáticas son sinxelas, unha ecuación matricial como esta que vemos aquí, que non vou, bueno, non me vou poñer en termos matemáticos, pero basicamente o problema desta matriz A, vale, que si nos fixamos naquela táboa inputs e outputs que daba antes, eso sería pues unha matriz de células de 10 elevado a 14, vale? Son números enormes, moi grandes para, bueno, para hoxendía, para un sistema computacional actual, pero si pensamos en canto tempo nos levaría a facer funcionar esas ecuacións en distintos tipos de ordenadores, vale? Dos que temos hoxendía disponibles. Se facemos un intento de resolución inxenua de isto, teríamos uns, cifras do máis ridículas, como por exemplo 3.000 anos para que computar exactamente os datos de dunha economía ou outra. Que é o que decía Noob, unha planificación detallada e imposible porque fixádevos no tempo que levaría, ¿no? Ben, claro, isto é se utilizamos a forma de resolver ecuacións que nos amosaron, que nos ensinaron a facer na escola secundaria. Se volvemos a cando estábamos na escola e nos amosaban como resolver ecuacións simultáneas, aí explicábasenos o método que inventou Gauss. Esta é a época computacional na que se usaba ese método de Gauss. Claro, aquí claramente é imposible. Pero a maioría destas matrices son ceros. Hai outras formas, ademais de representar isto en ordenadores modernos, sin ter que utilizar este método de Gauss, e ademais nos fixemos experimentos para intentar resolver estas ecuacións utilizando técnicas iterativas modernas, e isto demostra que podemos resolvelas nuns segundos con a máquina moderna. Bueno, isto é ciencia informática demasiado técnica, non quero entrar en detalles, paso así rapidamente. Que quero intentar explicar con isto? Pois que hai técnicas que unha comunidade de supercomputación pode utilizar para resolver este tipo de ecuacións. Pódense resolver ecuacións enormes, moito máis complexas que as que víamos antes. Estas medicións, de feito, son medicións que eu fixen, cálculos que eu fixen hai 10 anos xa, no mellor ordenador que tiña no meu departamento de ciencia informática na Universidade de Glasgow, onde o número máximo de industrias que podía manexar era 1 millón. Non tiña suficiente memoria naquel ordenador para
chegar a 10 millóns, pero fixadevos que me levou 68 segundos resolver as ecuacións máis complexas. Se a proxección sería... Se subimos a moitas máis industrias, nos levaría un segundo ou outro, bueno, 100.006 segundos, etc. Este era o mellor ordenador que tiña o meu departamento naquel momento. Non estaba nun departamento de física, debo lembrar, non tiña supercomputadores. Por lo tanto, porque se tivese supercomputadores do departamento de física, podería ter chegado a eses exemplos con 10 millóns de sectores. Que concluo con todo isto? Pois que Europa enfróntase a cambios potencialmente catastróficos. Podemos reducir esta potencialidade, non a podemos eliminar, pero sí reducila cunha planificación directiva, algo que pode ser capitalista ou socialista, esta planificación, pero o que sí vai implicar cambios radicais nas relacións sociais. Sexa capitalista ou socialista, esta planificación e este cambio, imos ter que utilizar planificación computarizada, non imos poder acadar estes obxectivos de ningunha outra maneira. Pero se utilizamos a planificación socialista, podemos ao mesmo tempo eliminar esas desigualdades de clase e xénero que o sistema monetario xera. E, polo noso coñecemento histórico, sabemos que incluso nos períodos de intervención de capitalismo de Estado na economía, períodos como, por exemplo, nas economías de guerra, incluso aí, de alguna maneira, expandiuse unha certa atmosfera de ideas favorable ao socialismo. A idea de que o que sucede é o resultado inevitable do mercado desintégrase e dilúese incluso baixo un sistema de capitalismo de Estado. A xente acaba dándose conta de que é unha cuestión de política e o entorno é moito máis favorable para a progresión de ideas socialistas. Noiraz é un exemplo de todo isto. As súas ideas saían directamente das economía de guerra e produciron exactamente o contrario. O título da miña charla, de feito, é como unha paráfrase dun artigo que escribiu Vladimir Lenin en 1917 e no que defendía o capitalismo de Estado en Rusia. Chamase a catástrofe que ven e como combatila. Él dicía, apliquemos o modelo alemán de economía para rescatar a nosa economía e rescatar a xente da fame e do colapso industrial. Creo, pois, que estamos enfrontándonos a unha situación que realmente require unhas respostas similares. Moitas grazas.